partir do martes día 18. Tamén acordamos para dar ese marche. Se realmente queren chegar a un acordo e queren negociar, vamos a desconvocar os dous días de folga da semana que ven. O día 12 e o día 13 estaban convocados, lóxicamente vamos a desconvocalos. Non vai a haber folga esos dous días. Pero sí que hai folga indefinida, se non hai acordo, a partir do martes 18. Somos tan cojonudos que dicimos, vamos a deixar ese margen para chegar a un acordo. Esa semana lle abrimos para negociar o convenio, para intentar forzar un acordo definitivo ao convenio. Eso é o objetivo que temos os tres sindicatos, Comisións, UGT e CIGA. Así é todo, non é unha carta blanca, senón que anunciamos que o próximo día 18 convocamos folga indefinida. Vale. Nos non imos acceder ni en ninguna maneira. Este conflicto lo vamos a ganar, como decimos muchas veces, sí ou sí. Tienen con eles a toda a represión de Galicia. Tienen aos medios de... Tienen a policía que onte nos reprimiu de unha maneira fascista. Nos decimos que o día 18, ante toda esta represión e todo o que se nos ven encima, temos que dar un salto. E xa temos as convocatorias medidas. Temos que dar un salto a folga. E se queremos ir adiante, pues tiramos o 18 con unha folga indefinida. Hasta a última consecuencia. Hasta a última consecuencia. E daí os sentamos. Os sentamos. Aquí que ten que hacer unha cousa, non se detén nada, queran ou non sentarse, non se detén nada, non seguimos hasta o último momento, hasta o último momento, hasta que asesinen, e van a asesinar.